tanto o sur de Galicia como norte de Portugal, toda Galicia, neste momento están nun momento único, óptimo, de creación musical, de talento musical. Temos a enorme responsabilidade de non ser alleos e, dende logo, ser receptivos a todas aquelas iniciativas que traten de pôr en marcha programas e eventos culturais como este, moi necesario, neste caso, un encontro de profesionais de músicas do Miño. O MUMI neste momento é o único mercado profissional que temos na Galiza e no norte de Portugal. Queremos convidar todos os profissionais do setor da cultura, técnicos de cultura, organizadores de festivais, programadores, privados, públicos, que se inscrevam, que venham, que conheçam o MUMI, que desfrutem das propostas artísticas que vamos ter e que criem estas pontes que tanta falta fazem. Mas o importante aqui é, para além da feira em si, é de facto o encontro, a partilha de um lado e do outro da Galiza e do Norte de Portugal, e que, sem qualquer dúvida, que este nosso território de Tui de Valença é propício, digamos, a este tipo de eventos. Poderão apresentar-se tanto bandas como artistas de Portugal e de Galicia, independentemente do seu estilo ou da sua formación. O MUMI tamén ten un lugar para o público xeral, para os veciños e as veciñas, tanto de Tui como de Valença do Miño. Isto tamén nos parece importante, que todo o mundo poida disfrutar disto, porque, ademais de ser unha feira, é tamén un lugar de encontro, non? Que se pode pasar das palabras, da teoría, de que temos que construir xuntos, de que xuntas e xuntos somos máis fortes, de que temos moitas potencialidades, que vivir nun espacio transfronteirizo é unha oportunidade. Hai que pasar dese discurso, que é verdade, a proxectos concretos que o sitúen de verdade, non? E o MUMI é un deses proxectos que nos permite non só mostrar a calidade musical de ambas lados do Miño, sino que nos permite empoderarnos como un gran territorio da música.